Preparado. ¡Ya! Non che gusta? A que é genial? A min encántame rodar polo prado. Hola, Rafa. Hola, Tutu. Mira, é o meu amigo Tutu. Con quen falas? Tutu, preséntoche a Hugo. É o meu amigo imaginario. O teu que? O meu amigo imaginario está xunto a min, estirado sobre a herba como a min. Así que tes un amigo imaginario que se chama Hugo e que está xunto a ti. Ajá, é moi simpático. Saúda o Tutu ou vai pensar que és un maleducado. Hola, Hugo. Eu son Tutu, o amigo real de Rafa. Que tal? Non contesta. Sabes que pasa? É que é moi tímido e fala moi baixiño. Vaya, que mágoa. E como é? É unha xirafa como a min, só que ele é de cor azul. Xa. E a que xogades? Hugo quere seguir xogando a rodar. Veña, quen comeza, Hugo? Pois dalle que eu sígoche. Podo xogar con vos? Espera que lle pregunto a Hugo. Hugo, queres que Tutu xogue con nós? Tutu, Hugo é moi divertido. Entón, podo xogar con vos? Non, Tutu, sinto. Hugo só quere xogar comigo. É unha xirafa un pouco especial. Xa vexo, si que é especial. Pois aí quedas co teu amigo imaginario. Espera, Hugo, que vou. A voar! Veña, Hugo, outra vez. Seguro. Ai, que graza. Con quen falas, Tutu? Nada, con Lolo e Fefe, os meus dous amigos imaginarios, dous canguros moito máis simpáticos que o teu amigo Hugo. Non queredes unha galleta? De verdade, están boísimas. Vale, grazas, a min encántanme. Como a eu. Tutu, Hugo pídeche desculpas polo de antes. E eu tamén. Non pasa nada, xa me pasou. Que boa pinta teñen as galletas, Tutu. Hugo, queres unha galleta? Vale, digo yo a Tutu. Tutu, dasme un par de galletas. Hugo quería probar unha e eu outra. Espera, que lles pregunto a Lolo e a Fefe. Lolo, Fefe, importa vos que lles dea unhas galletas a Rafa e ao seu amigo Hugo? Podemos compartir unhas galletas con eles. Que? Vale, se é o que queredes. Sinto, Rafa, pero Lolo e Fefe non queren compartir as galletas con vos. Se queres, podo che dar unha galleta imaginaria. Hugo e eu preferimos as outras galletas, non as imaginarias. Pero se as imaginarias están aínda máis ricas. Verdade, Lolo? Verdade, Fefe? Dixeron que sí. Estás comendo ti todas as galletas. Non vexo que lle deas ningunha a eles. Non, porque a eles gustanlles máis as imaginarias. Déixate de parvadas, Tutu. Dame unha galleta, anda, que tes un montón. Pero das imaginarias teño aínda máis. Teño de amorodo, de limón... Non quero galletas imaginarias, nin de amorodo, nin de limón. Quero unha de chocolate como a que estás comendo ti. Pois non vai poder ser, porque son de Fefe e Lolo e só as queren compartir comigo. Non cho creo. Non ma queres dar e punto. Rapaces, que facedes? What's going on? Tutu non quere convidarme a unha galleta. Non, son miñas e de Fefe e de Lolo. Por que non vas rodar polo prado con Hugo? Fefe? Lolo? Porque Hugo está cansado Pero... e necesita comer algo. Rapaces, explicádeme que pasou.
A culpa é de Rafa. El inventou un amigo imaginario, Hugo, unha xirafa azul coa que estaba xogando a rodar polo prado. Eu quería xogar con eles, pero Rafa díxome que o seu amigo Hugo non quería. Por iso marchei e volvín con estas galletas de chocolate para min e os meus amigos Fefe e Lolo. Xa vexo. Ai, sí. Esperade un momento que saco unha cousiña do meu peto. Estas son as miñas lentes imaginarias. Con elas podo ver e falar cos vosos amigos imaginarios. Your imaginary friends. Agora podo velos. Hola, Hugo. Lolo? Fefe? Hello. Que tal estades? Sodes moi guapos os tres. Como? Vale. Eu digo yo. Ok, hai tal. Que che dixeron? Pois que queren que Tutu comparta as súas galletas con Rafa e que Rafa xogue con Tutu. Iso me dixeron. Prométovolo. I promise. Seguro? Seguro, Tutu. Que rico. Queres xogar a rodar comigo? Vale. A voar! Escoita, poderías darme un a min tamén? Douche unha das imaginarias. Están moito